Non sei que música escoitar, nin que CD me gusta máis. Non quero ter que descartar ningún dos que ten meu irmán. Non sei que música escoitar, nin que CD me gusta máis. Ás veces poños pra bailar e outras pra meditar. Un blues pra facer un cuscús, un rock cociñando un arroz. Hip hop sería xornario, hip hop se imos a Hong Kong. Hip hop sería xornario, hip hop se imos a Hong Kong. Non sei que música escoitar, nin que CD me gusta máis. Nin que cantante é mellor pra bailar un rock and roll. Non sei que música escoitar, nin que CD me gusta máis. Ás veces poños pra cantar e outras poños pra calar. Un blues pra facer un cuscús, un rock cociñando un arroz. Hip hop sería xornario, hip hop se imos a Hong Kong. Hip hop sería xornario, hip hop se imos a Hong Kong. Os estilos musicais, todos eles son iguais. Dependendo do momento, un ou outro escollemos. Os estilos musicais, todos eles son iguais. Dependendo do momento, un ou outro escollemos. Un blues pra facer un cuscús, un rock cociñando un arroz. Hip hop sería xornario, hip hop se imos a Hong Kong. Hip hop sería xornario,